Pouco teñen que envexar os usuarios de Ámbar ás grandes estrelas do noso cine. Non hai máis que ver o resultado final desta carteleira filmográfica que compón o calendario solidario da entidade. Un ano máis para presentar o calendario solidario de Ámbar, o calendario 2018, no que participastedes pois todos os que estades aquí, grandes artistas, con grandes ilusións, e que demostrastes un ano máis o bo facer. Un ano máis, a Academia Llara de Ribeira e o Estudio de Fotografía Pichero de Noia aportaron o seu gran area para que este proxecto fora posible. Todo o que facemos non sería, sin elas non se podería facer, e as profesoras que están detrás desto e o alumnado, o sea, profesoras e alumnos, son os que están detrás deste traballo. Este ano, cada ano parece que temos un reto que non lo pon máis difícil. A idea ocorreuseme a min, pero sodes vos os importantes, vale? Sempre digo o mismo, sen vos isto non se podía facer. Entonces todos os anos, sei que queredes salir todos, este ano algún non repetiu, pero bueno, me imagino que para ano repetirá. Pola súa banda, o Concello da Pobra tamén colaborou prestando as instalacións para a súa presentación. O concelleiro de Servizos Sociais destacou a importancia desta actividade non só polo seu carácter solidario, senón tamén polo ben que o pasaron os usuarios colaborando coa iniciativa. Para nós é moi gratificante que nos invitedes a presentar este calendario porque dentro de todas as actividades eu creo que para vós ou a sensación que temos é que é algo un pouco especial, dende fai uns anos, que ademais de recaudar fondos é unha maneira de disfrutar, de pasalo ben, de facer un traballo moi bo e para nós é un orgullo que veñades aquí e que nos convidedes a presentalo.